Un dos lugares máis atractivos do noso país polos seus mitos e lendas. En Carnota sobresae como ningún outro elemento o Pindo, o monte que ben merece ser parque natural. Isto é o que se ve a 700 metros de altura en plena Costa da Morte. Estamos no Concello de Carnota. Érguese aquí ao longo de toda a costa esta mole granítica formada por guerreiros celtas petrificados. É o Monte Pindo, que mira de fronte cara á fin da terra. O Pindo reclama agora un maior coidado. O seu valor paisaxístico e ecolóxico convertérono no próximo candidato a Parque Natural de Galicia. El Monte del Pindo tiene valores geológicos, botánicos, faunísticos y también paisajísticos. Geológicos porque esas formaciones graníticas, esos bolos, ya está reconocido como tal punto de interés. Además tiene un interés paisajístico indudable, ese relieve fuerte justo al borde del mar. Hay restos medievales como las ruinas del castillo o de la Torre de Penafiel. Y bueno, también en él Otero Pedrayo situó el Olimpo celta, ¿no? Ese conjunto de valores, pues, son los motivos que nos impulsan a pedir la protección del Monte del Pindo como parque natural. Toda a zona, os concellos de Cee, Dumbría, Mazaricos e Carnota, está catalogada xa como lugar de importancia comunitaria, de máis de 4.600 hectáreas. Pero agora demándase unha atención máis concreta e focalizada. Este refuxio de fauna e flora en perigo de extinción conta xa con oito especies vexetais protexidas pola legislación galega. A nivel de flora, probablemente lo más llamativo es la presencia del roble enano, ¿no?, el Quercus lusitanica, y luego toda la flora rupícola asociada a estas masas de estas moles graníticas, estos bolos graníticos, y también hay una serie de brañas y lugares encharcadizos donde nacen manantiales que también suponen una atracción para diversas especies de flora y también de fauna, ¿no? A ADEGA e a Sociedade Galega de Historia Natural foron os impulsores desta iniciativa, pero os apoios non tardaron en chegar. Profesores universitarios, investigadores e asociacións da zona coinciden en que esta declaración suporía importantes beneficios ecolóxicos e económicos para toda a Costa da Morte. Os incendios, as canteiras, as incursións de vehículos e as prácticas pouco respectuosas son as principais ameazas que sofre este singular espazo. En él hay presentes cinco hábitats de interés para la Unión Europea. Hay la presencia de ocho especies de plantas incluidas en el catálogo gallego de especies amenazadas y hay también una docena de especies de fauna que están incluidos en alguno de los catálogos de especies amenazadas o en alguno de los libros rojos. Xa sexa por prevención ou protección, sobran as razóns para que o Monte Sagrado se converta no sétimo Parque Natural de Galicia. Precisamente na procura de parques naturais viaxaremos a vindeira semana. O 12% do territorio galego está protexido, pero debe incrementarse esa porcentaxe. A vindeira semana contarémoslles como e de que maneira se vive nunha gran reserva. Ata entón xa saben onde atoparnos a través da web ou no Facebook. Coídense moito e que sexan felices.